de penetración da música vocal, non? Pensamos que quizás ese é un punto que a democracia todavía non... máis que a democracia, a convivencia entre as diversas culturas ibéricas non conseguiu en alguma maneira resolver, non? O meu pai sempre foi moi aficionado á música, a miña tamén. E entón na miña casa sempre houve un instrumento, aparte con unha particularidade, non? Que na miña casa os instrumentos non eran instrumentos, hai que cuidalos, non, eran xoguetes. Éramos 6 irmáns e todos tuvemos instrumentos na man en algún momento e eran xoguetes para xogar e para aprender e pasalo ben, non? E agora chegou o momento do glamour berrogueto, porque quen non soñou algunha vez con ter a vida dos artistas, esas xiras grandiosas, esas enormes limusinas, luxo a esgalla, tempo libre, hotéis de 5 estrelas, percorrer o mundo e coñecer todas as súas maravillas. Iso non é vida, é un bidón, quen fose estrela, ou non? Falademe das xiras, así un momento, cotidianeme un pouco, como son? Cansadas. Uf, moita furgoneta. Espera tras espera. Moitísimos kilómetros de furgoneta. Nada, moitas horas de espera para ao final chegar a unha sala, facer a proba, comer moitas veces fora completamente dos horarios habituais, facer o concerto, volver a cenar e despois para o hotel, porque o día seguinte tens que facer 400, 500 kilómetros hasta o seguinte. Que planazo, Sí. Si non hai avións, se hai avións pode ser bastante peor. Sí. Os avións son odiosos. Son odiosos. E agora, a verdade que se nos vai a poñer a cousa dura, se nos vai a poñer moi difícil con estas novas. Desde aquí facemos un chamamento para que teña un pouco de piedade cos músicos. Que ben, estou en Alemania 20 días. Claro, que ben, non? Conoces moitas ciudades e tal. E a mí, se pensas ben, pois a verdade, pois non conoces nada. Conoces hoteles, salas de concertos e, bueno, ese tramo cando entres na cidade, 3 calles polas que pasas. Composicións, grabacións, estudio, ir daqui para colá, tocar e non parar de tocar en locais pequenos, con intimidade, en salas grandes ou en concertos ateigados de xente. Concertos ao longo e ancho do planeta, dunha punta a outra, sempre ca música ao lombo. O resultado? A enorme satisfacción de vivir do que lles gusta, o cariño dun público incondicional, unha carreira envexable e un montón de premios que certifican todo isto, entre eles o premio da crítica alemana e o de mellor grupo folk europeo. Todo isto converteos nunha banda coñecida e recoñecida, aínda que sempre pode haber algún despistado. Un ano no Rosalía de Castro, en Coruña, que presentábamos Septa, fun a coller unhas entradas para unhas primas que tiña eu, entón compreinas, claro, porque iba a invitar as miñas primas e fun a facer a cola e había un tipo ali e díxome ti tes bo sitio? E dixenlle, eu creo que teño bastante bo sitio. E díxenme, é que a ver, Roberto, hai que velo sentado porque non che vai o pé, non? Porque
a nosa música é así con bastantes contratempos. Bueno, e xa o cantado xa un rollo, eu estaba ali toda cortada, eu, bueno, home, ti escoitaches o último disco? E eu tipo, non, a verdad que non o escoitei, pero a música cantada é un rollazo total. E claro, eu decía, bueno, pois agora calquera lle día que son eu a que vou a cantar. Collín as miñas entradas, bueno, xa nos vemos, sí, xa nos vemos. E nada, e despois, cando cheguei ese día ao escenario, lle dediquei un tema. Era Bergoto con orquesta. E salimos ao escenario e a xente empezou a aplaudir sin tocar nada, sin tocar unha nota, simplemente no momento en que salimos. Foi unha ovación que durou moitos minutos. Eso foi moi fuerte tamén. Ti recordas o primeiro día que chegaches ao ensaio con eles? Ou o primeiro contacto con eles? Non sei como... Si, o contacto foi xa ao principio. Sí, recordo o primeiro... A primeira vez que escoitei... Na Casa das Cretas, a primeira vez que estábamos ali tocando así informalmente e tal, e viñeche ali a cantar. A ver, sí, supoño que sí. Aquel día firmamos o contrato contigo. Eu recordo a primeira vez que escoitei na Bicularia. Sí. A primeira vez que escoitei o disco. E non me encantou a primeira vez que o oín. Curiosamente. Pero fun ao concerto e casi me desmayo. Creo que sí, que o noso forte é o directo. E onde pasamos realmente ben. Os discos, a veces, eu non o paso ben grabando discos. Ti o pasas ben? No, a mí non me gusta nada o estudio, no. Sí, porque estás aí pendiente de todo o detalle, non? Cos anos máis, eu paso millor. Bueno, eu non sei que decirte, a mellor cos anos incluso cada vez peor, porque... Por que? Non sei por qué. Empecé sendo gaiteira e agora casi ninguén xa me reconoce como tal, pero, bueno, sempre vou a ser gaiteira, evidentemente. Aparte é un instrumento que cada día me conmove máis, entón teño fácil. Como percibides eso desde arriba? Porque eu sei como percibimos nos